Moitos veciños do Grove achegáronse hoxe ata o show cooking que organizou no Corgo o Obradoiro de Hostalería da Mancomunidade do Salnés. Aproveitando que están en terra de marisco e peixe, elaboraron unha demostración culinaria a base de produtos do mar. Aquí andamos cos alumnos con tres propostas moi boas, con peixes que creemos que deben de estar no mercado, que a xente debe de mercar e consumir nas súas casas, como pode ser o pinto, que o temos en forma de hamburguesa, unha cabala que o servimos con un guisiño de pataca a modo de marmitá con espuma, e uns fideus en tinta de calamar, e aquí en este caso con un escracho. Na iniciativa que permite visibilizar o traballo do alumnado deste Obradoiro de Emprego, colaborou a Confraría de San Martiño do Grove. O Pósito cedeu o produto que logo cociñaron, un xeito, din tamén, de poñelo en valor. Nos aquí temos produtos de todo tipo, de pesca de artes menores, pescado no día, traído no día a Porto, de unha calidad inmellorable. Moitas veces son peixes que non se valoran, que hai na ría, e que os usos culinarios e as posibilidades de cociñar con eles pois son amplias. Esta actividade permite ao Obradoiro dar a coñecer o seu traballo entre os veciños do Salnés. Hoxe, os que se achegaron ata Carva para interesarse pola actividade marcharon para casa con premio. Os alumnos prepararon menús para levar. Está moi ben, a verdade é que sí. Ademais é un ano que teñen de unha oportunidade como para facer un curso completo de camareros ou de cociñeros. É produto daqui que hai que promocionalo, que nos aquí temos moi bons produtos. Aparte de ser o paraíso do marisco, é de peixe, é de todo, de verduras e de todo. Os responsables do Obradoiro non agochan o seu entusiasmo ante a boa acollida que está tendo a súa xira de show cookings pola comarca, unha iniciativa que naceu logo da cancelación de outras actividades que estaban a organizar por mor da Covid. A verdade que a xente é moi contenta, que lles gusta moito, que me estaban comentando, facéndolle unhas preguntiñas, que se debería de facer máis a menudo este tipo de eventos. A verdade que sí, dicen que deberíamos de salir bastante máis. De momento, a próxima saída que teñen en axenda nesta xira comarcal será o vindeiro venres día 28, a súa parada o Muelle de Pau da Illa de Arousa.